Sempre me despido últimamente cunha frase de Castelao que di que a tradición non é a historia, a tradición é a eternidade e hoxe, albarellos, somos eternos. Moitas grazas, unha aperta da roda, ata sempre. Gracias, graciñas, albarellos, Monterrey. Chao. Monterrey, que cousiña máis fermosa. Moitísimas gracias, recibido unha aperta a roda, venga sempre. Gracias, Monterrey. Hasta siempre, no aperta la roda. Vamos a despedirnos presentando a estos músicos rodamentos de este carro. A guitarra, David Cabaleiro. Un fuerte aplauso. Los teclados, Javier Castro. Fuertes aplausos. A batería, Cristian García. A gaita, Jean Barcón. Pero o aplauso máis importante
hai que darllo a quen máis o merece. Eu digo sempre, merece máis do que hai que darlle máis bombo, porque el dase de menos. Cando diga o seu nombre, vamos a dar un aplauso forte, forte. Estamos preparados, preparadas. Alfredo Dourado, arriba Santiago. Moitas grazas, Alvarellos, Monterrey. Unha aperta da roda, ata sempre, graciñas, vámonos! Hasta siempre.